Ana Pontón, a súa vocera nacional, está hoxe con nos neste Bos Días. Que tal, señora Pontón? Pois nada, moi bo día, encanta estar aquí na Televisión de Galiza, pois despois de 1 ano, 3 meses e 29 días. Un placer recibir aquí neste Bos Días. Vou empezar por esas imaxes que veíamos xa ao fío dese pleno onte de sesión de control na Cámara Galega, centrado arredor, o que xirou arredor en boa medida da situación do exconselleiro do Mar. Pois o certo é que esta é unha situación moi grave, porque evidentemente o conselleiro do Mar pois agora ten un proceso xudicial que enfrontar, e iso é un ámbito que lle corresponde á xustiza, pero creo que no ámbito político o que temos que avaliar é como foi a xestión de todo este proceso. E a min, xa non como portavoz nacional do BNG, o sea, como muller, pareceme un auténtico escándalo que o señor Rueda soupera desde o mes de febreiro, que o señor Villares, o conselleiro do Mar, estaba denunciado por algo tan grave como unha agresión sexual e que o único que fixera fora encubrilo durante todos estos meses e, evidentemente, permitirlle seguir no seu cargo. E si isto me parecía escandaloso, a xestión que vimos estos días é que me parece un auténtico bochorno. O pasado venres vimos un acto grotesco na sede oficial da Xunta de Galiza, onde este conselleiro, que ten unha denuncia por unha agresión sexual, foi despedido entre abrazos e aplausos polo seu goberno, que lle permitiu utilizar a sede da Xunta de Galiza para proclamar a súa inocencia. E, evidentemente, hai unha parte que é o proceso xudicial, pero hai outra parte que é a xestión e a responsabilidade política. E é gravísimo que o goberno do Partido Popular, que ten que amparar e protexer as víctimas que denuncian violencia machista, se puxera do lado do agresor. É que isto é unha cousa absolutamente inédita e que manda unha mensaxe moi perigosa á sociedade, porque o que lle está dicindo ás mulleres deste país é que cando hai unha denuncia, en vez de poñerse do lado de quen denuncia, se está poñendo do lado do denunciado. E creo que isto é gravísimo. E onte o que vimos foi a un señor Rueda que non deu ningunha explicación, que non asumiu ningunha responsabilidade e que o que nos demostra é a degradación política e moral do seu goberno e del como presidente. Iso acontecía onte na Cámara Galega, nese Parlamento. Temos, ademais, moitos ámbitos que tratar coa líder do BNG. Vou empezar pola política industrial. Comezo por estes proxectos, os dous con esa declaración de impacto ambiental favorable, o proxecto de Altri en Palas de Rei, o proxecto de ENCE que ten para as Pontes. Hai un par de días, o secretario dos socialistas galegos dicía que había diferencias notables e notorias entre os dous proxectos. Cal é a postura do BNG? Bueno, o primeiro que quero decir é que o problema que ten este país é que en Galiza non temos un goberno que teña política industrial. De feito, o Partido Popular é o maior problema que temos en materia de política industrial. Fíxate, Almudena, que desde o ano 2008 até o ano 2024 perdemos 31.700 empregos no ámbito industrial. E temos a un Partido Popular que é incapaz de atraer empresas de vanguarda, innovadoras, respetuosas co medio ambiente e que o único que nos están ofrecendo é unha macrocelulosa como a de Altri, o espolio dos nosos recursos naturais, ben sexan os recursos mineiros ou os recursos enerxéticos do noso país. E nós o que queremos é que Galicia é un país rico, pero ten que poñer a súa riqueza ao servicio da creación de emprego e de industria no noso país. E o que ofrece o Partido Popular pois é unha macrocelulosa no corazón de Galiza, como é o caso de Altri, que ademais está tendo un nivel de oposición, creo que moi relevante no noso país, e onde vemos como queren instalarnos en Galiza as empresas que non queren en Portugal, porque Altri é unha empresa portuguesa que se desplaza aquí despois de uns feitos que condicionaron a política industrial do goberno e a política forestal do goberno portugués, como foron os incendios do 2017, onde decidiron que había que pecharlle o grifo a seguir eucaliptizando Portugal. Sin embargo, vemos como o señor Rueda acolle ese proxecto que xa non queren en Portugal e quere convertir o noso monte nun polvorín e nun gran eucalipto. E creo que esa non é unha industria de futuro, ao contrario, é contaminación e destrucción de miles de empregos, non só na Ulloa, sino tamén na Ría de Arousa, a ría máis productiva do noso país, onde máis de 11.000 persoas viven directamente de toda a produción pesqueira e marisqueira. E outro proxecto, pois bueno, a min sobre ENCE
O primeiro é que ten que sair da ría de Pontevedra, porque temos xa unha celulosa que está contaminando esa ría e agora pois vemos como nos decían que non se podía trasladar a Ence, sin embargo, hai outras localizacións para outras celulosas, non? Que curioso. Nos estamos analizando ese proxecto porque evidentemente creemos que hai que ver ben que o que di esa declaración de impacto ambiental, cales poden ser as consecuencias tanto desde o punto de vista do modelo forestal como desde o punto de vista da xestión dos nosos recursos hídricos, que creo que é unha cuestión o suficientemente importante como para que analicemos en profundidade. Tamén, canto a minería, proxectos que están no horizonte, por exemplo, esa mina de Doade, que vostede poña como exemplo, non, do que non queren vostedes para Galicia, non, sobre esa explotación dos recursos naturales. É que, fíxate, eu creo que a mina de Doade é un exemplo moi claro de como os nosos recursos non se utilizan para xenerar riqueza aquí. Primeiro, o litio que se vai a extraer desa mina non se vai transformar en Galiza, é que se vai transformar en Zaragoza, onde se vai a instalar unha fábrica de baterías que vai a xerar 4.000 postos de traballo. É dicir, aquí a explotación agresiva dos nosos recursos, pero logo onde realmente se xenera emprego e riqueza é fora. Nos o que decimos é condicionemos cal vai a ser o desarrollo dos noso sector mineiro a que esa minería se transforme en Galiza, porque que senón o que estamos seguindo con un modelo que é un modelo onde aquí o único que se fai é extraer as materias primas, pero non se xenera unha industria asociada a esa, non, a explotación dese recurso, e creemos que ese non é o modelo. E logo unha última cuestión sobre a mina de Doade que me parece que é importante. É que este proxecto xa foi desbotado porque había un informe elaborado por a Confederación Hidrográfica que alertaba sobre o impacto que podía ter sobre o río Miño. E creo que a xestión do noso territorio é moi importante e o que non podemos é arrasar con todo, única e exclusivamente polos intereses pois do lobby, neste caso mineiro, que ademais ten grandes conexións co Partido Popular en Galicia. Por certo que o pasado mes de maio dende a UPG, o Partido Xamónico do Bloqueo que vostede é militante, pedíase a independencia de Galicia, non, a soberanía, pero falábase directamente de independencia nacional como esa tabla de salvación para esa, pois, por exemplo, para poder evitar esa marcha, esa saída dos recursos do territorio. Esa independencia ten un objetivo temporal. ¿Marcan vostedes algún sitio para poder conseguirla? Bueno, o BNG, como tú sabes, é unha organización que ten nas súas siglas o que é, nos somos o Bloque Nacionalista Galego. E se algo nos define é defender ante todo e sobre todo Galiza. Ese é o noso horizonte. O horizonte no que nos estamos traballando é en como mellorar a vida da xente aquí. E isto é fundamental porque temos un goberno do Partido Popular que está traballando en contra dos galegos e das galegas. E podemos poñer moitos exemplos. O Partido Popular traballa en contra do benestar dos galegos e das galegas cando recortan a sanidade pública. En atención primaria recortaron 2.000 millóns de euros durante estes últimos 16 anos. Por iso hoxe temos a 11.000 nenos e nenas en pediatra, ou por iso hoxe temos lista de espera para ir a ver o médico ou médica de cabeceira. Temos un goberno do Partido Popular que deixa abandonadas as persoas maiores, que permite que teñamos un servizo tan importante como é o servizo de axuda ao fogar para poder atender as persoas maiores na súa casa colapsado. Fíxate, Almudena, que hoxe para que unha persoa maior entre no SAF ten que morrer outra persoa maior. Isto é unha crueldade. E o Partido Popular que di non ter máis recursos para o SAF, logo se gasta 7.000 euros diarios en propaganda e publicidade. Ou temos un problema moi grave de acceso á vivenda e, fíxate, pois no mismo ano no que nos din que vai ser o ano da vivenda, o goberno do Partido Popular ten recursos públicos que deixa sin executar. O ano pasado deixaron sin executar 127 millóns de euros que poderían ter construído vivenda pública ou axudar as persoas a que os alugueres non estiveran nunha situación tan grave. Eu creo que o Partido Popular o que lle está preocupando moito neste momento e por eso está intentando facer oposición do BNG é que ten enfrente o BNG máis forte da súa historia, que ten enfrente a un BNG que ten un proxecto para gobernar este país e que desde logo é no que estamos ocupados e ocupadas. É o que lle dedicamos todos os días, a defender a xente de Galiza frente a un goberno do Partido Popular que traballa
para defender o lobby eléctrico e o lobby mineiro mentres deixa a xente de Galiza tirada. Xa que me fala vostede da forza do BNG, vostede personalmente vese con forza para seguir liderando ese partido de esquerda nacionalista e presentarse ás próximas autonómicas? Bueno, eu sempre digo que hai que ver as cousas en cada proceso. Eu, evidentemente, son unha militante do BNG, que neste momento ten a responsabilidade de ser portavoz nacional, e síntome con moita forza porque creo que ao longo destos anos puxemos o BNG na mellor situación da súa historia, co seu máximo apoio social e, desde logo, vendo que somos alternativa real frente a un goberno do Partido Popular que está preso da xenda de Génova, que hipoteca o futuro de Galiza polos seus intereses partidistas e que está demostrando que non ten ningún proxecto de futuro para o noso país e que creo que os datos están aí de como vemos como as cuestións relevantes o goberno do Partido Popular non está sendo capaz de poñer solucións nin para a sanidade, nin para a vivenda, nin para a atención ás persoas maiores, nin para o modelo de desarrollo económico e tampouco para algo tan importante como a nosa lingua que está neste momento nunha situación de emerxencia lingüística e o que vemos é o presidente da Xunta votando en contra do galego, avergonzándose da nosa lingua propia e desde logo creo que isto é a evidencia de que este goberno do Partido Popular non está á altura de Galiza e que a alternativa clara que temos é o Bloque Nacionalista Galego. Vou mirar ou saltar un pouco cara a política española. Vostedes apoiaron a investidura de Pedro Sánchez con varios puntos na xenda deses acordos. Un deles era o dos descontos da AP9, pero tirando da AP9 o goberno paralizou sucesivamente ese traspaso a Galicia. Atacando se vai poder dar un traspaso pedido unanimemente pola Cámara Galega. Atacando, cree vostede que se vai perpetuar esa situación? Pois mira, eu o primeiro que quero destacar é a utilidade que ten o BNG para este país, porque cun só deputado no Congreso conseguimos máis do que consiguen o resto de deputados e deputadas para este país e condicionamos unha investidura para que haxa melloras que creo que afectan ademais directamente a vida dos galegos e das galegas. Un exemplo son os descontos da AP9, que tamén da AP53, que acaban de poñerse en marcha, que significan un alivio moi importante tanto para as familias como para as nosas empresas, que evidentemente lles afecta moito na súa competitividade as peaxes tan altas que pagamos por estas infraestructuras. Pero eu tamén quero lembrar que se hoxe na AP9 hai peaxes, é responsabilidade directa do Partido Popular, porque foi o señor Aznar quen ampliou 25 anos esa concesión, senón hoxe xa non teríamos peaxes. Aínda así, nos vamos a seguir traballando pola súa gratuidade e pola súa transferencia. E para poder conseguilo, o primeiro que necesitamos é que realmente os gobernos crean esta transferencia, porque eu quero lembrar que na pasada legislatura o goberno da Xunta e o Partido Popular no Congreso, igual que fixo o Partido Socialista, uns dunha maneira e outros doutra, estuveron boicoteando o traspaso. Tiñamos un acordo unánime e cando chegamos á ponencia da lei, ese acordo se rompe e empezan a cambiar as condicións. Creo que eso non favorece. En todo caso, nós vamos a seguir traballando para que teñamos unha AP9 galega e libre de peaxes, porque é unha cuestión de xustiza para o noso país. E volvendo ao apoio da investidura de Pedro Sánchez, que lle parece a vostede o ton no que xira a política española neste momento e os casos de corrupción que van saindo e imos coñecendo e de escoitas de exmilitantes do Partido Socialista que van saindo alrededor do goberno de España? Pois a min, en primer lugar, non me sinto nada reflexada na forma de facer política que vemos que neste momento está instalada no Estado, onde eu creo que uns e outros, ao final, están elevando o tono da crispación, o tono do insulto, da descalificación, e isto é moi perigoso porque está alonxando a miles de cidadáns da política, e a política é a ferramenta que temos a xente do común para poder cambiar as cousas. E me preocupa moitísimo que neste momento haxa esa distancia. A respecto da corrupción, eu creo que a corrupción lamentablemente leva presente no Estado español durante as últimas décadas dunha forma moi importante. Non podemos obviar que no ano 2018 se cae o goberno de Mariano Rajoy porque hai unha sentencia que condena ao Partido Popular por corrupción. E, por lo tanto, este é un elemento que temos que erradicar da vida pública. E nós, desde o Bloque, temos unha posición moi clara. Se hai calquer atisbo de corrupción,
que se investigue, que se vaya até o fondo, para eso debe estar a xustiza. Pero tamén é certo que ao mesmo tempo que decimos isto, creo que todos e todas vemos como desde as últimas eleccións o goberno do Partido Popular non asumiu o resultado que saiu das urnas e a dereita está utilizando todas as ferramentas, tanto políticas, económicas como xudiciais, para intentar interferir nas decisións democráticas que toman os cidadáns. E a mí o que me preocupa é que podemos estar ante casos de lawfare, como xa vimos que se teñen producido no Estado español, que en algúns momentos afectaron ao nacionalismo, que afectaron a outros sectores da sociedade, que ahora están tamén afectando ao Partido Socialista, e o que demos é tamén de clarificar que non se podan estar utilizando os recursos da xustiza para fins políticos, porque eso me parece que pervertir o Estado de Dereito. Señora Pontón, un placer falar con vostede nestes días. Gracias por estar aquí. Nada, pois un placer estar aquí na televisión pública. Eu, se me permites, quero acabar referíndome a un tema que me parece que é unha cuestión sobre a que non podemos pasar de puntillas, que é o xenocidio que se está vivindo en Gaza. Un xenocidio que estamos vendo a través dos medios de comunicación, un xenocidio que están permitindo a comunidade internacional e que é unha auténtica vergoña. Eu, polo tanto, desde aquí quero facer un chamamento a que non miremos para outro lado, a que denunciemos a situación que se está vivindo en Palestina e, sobre todo, a que os gobernos, a Unión Europea, a comunidade internacional, realmente pare esta auténtica limpeza étnica e xenocidio que se está vivindo en Palestina, porque é un ataque contra os dereitos humanos, contra a humanidade e contra unha concepción do mundo que, desde logo, nestes momentos estamos vendo como se permite unha situación que, insisto, non só nos debe de encoller o corazón, sino que nos debe de preocupar como demócratas. Nos queda dito. Grazas, reitero, por estar con nós. Moi bo día.